Coa presentación do poemario Soño e Vértice de Eva Veiga, comezaron en Rianxo os atos de homenaxe a Castelao que se van estender durante as vindeiras semanas. Eva Veiga presentou en Rianxo o seu libro de poemas Soño e Vértice, co que gañou o Premio de Poesía Concello de Carral na súa 17ª edición. No acto, a escritora estivo acompañada polo crítico literario ensaísta Armando Requeixo, o coordinador de Barbantia Xoán Pastor Rodríguez, a concelleira de Cultura de Rianxo Raquel García. Soño e Vértice está editado por Espiral Maior, unha obra poética con gran simbolismo na que se cultiva a lírica. A obra foi galardoada co Premio de Poesía Concello de Carral na súa 27ª edición. A poeta falaranos da razón de ser da humanidade a través da poesía, da palabra, do símbolo, da metáfora. A razón e a poesía son conceptos antitéticos, parécenos, e incluso podemos incurrir nunha terrible paradoxa, pero conforman un ente bipolar no que é a razón e a emoción e que fan posible a existencia como seres humanos. O coordinador de Barbantia agradeceu ao Concello de Rianxo o convite a este acto que forma parte da conmemoración dunha figura clave da cultura galega, afirmou. Agradezo ao alcalde e ao Concello de Rianxo que me teñan convidado a estes actos non só a título persoal, senón tamén como coordinador da Asociación Cultural Barbantia, que se sente orgullosa de participar nesta lembranza da figura clave da cultura galega do século XX. Cunha obra política, literaria e artística sempre entre nós e que segue a ser semente de futuro dunha cultura viva, a cultura galega. Non podían comezar mellor estes actos dedicados a Castelao que coa presentación dun libro, neste caso un poemario, Soño e Vértice, dunha das voces importantes da poesía galega actual, Eva Veiga. Eva sabe que dende Rianxo e dende Barbantia levamos uns anos atrás dela, no bo sentido da palabra, para conseguir que presentase aquí algún dos seus poemarios. Con esta obra, como ben dixo a Concelleira de Cultura, ven de gañar o Premio da Poesía Concello de Carral, pero a súa é unha traxectoria xa moi importante dende que en 1993 publicara Fuxidíos, os poemas depurados, limpos na expresión e na economía poéticas, pero que segue a dar importancia ao simbólico e á emoción. Armando Requeixo destacou a gran figura de Eva Veiga, para a que só tivo fermosas palabras. Tamén deu conta da importancia de Castelao. É un luxo estar facéndolle de escudeiro a Eva e de amigo fidel de Raquel e de Xoán precisamente na batería de actos Castelao. Todo o que leve o selo Castelao guión Rianxo é unha garantía de calidade, de ilusión e de compromiso no sentido máis nobre da palabra, non? Eu sempre digo que cando marchemos, bueno, polo menos cando marche eu daqui, gustaríame que puideran dicir de min aquilo no que se reivindicaba o propio Castelao, non? Que era un galego infusible ao soplete e inatacable polos ácidos, non? En canto a autora da obra, expresou que a poesía pode con todo, resolvendo mesmo paradosas imposibles. A poesía pode con todo, porque resolve esas paradoxas, eses paradoxos sen resolvelos. É dicir, o misterio non se resolve, dicía Zambrano, celébrase. Imposibles de resolver o enigma, só nos queda celebralo, non? E eu coido que toda a poesía é unha celebración de que, pois sí, como ti dicías, da razón humana, do ser humano. E a razón, claro, é un difícil equilibrio entre razón, sentimento e imaginación, non? Pero coido que ese difícil equilibrio faise como un movimento, non se ten que resolver, senón que é algo que se está aí como bailando, como danzando, non? O ritmo, a música inseparable da poesía. O acto rematou como non podía ser de outro xeito con poesía. Hai un lugar con auga e canaveiras na miña imaginación. É un lugar de difícil acceso e non sei realmente o que ali acontece. O meu corazón detense a unha distancia prudencial e vólvese xa remando, sen afondar.
Amar e tamén este día atroz, con grandes buracos nas sandalias, pel do vento onde a memoria uvea. Coa presentación do poemario Soño e Vértice de Eva Veiga comezaron en Rianxo os atos de homenaxe a Castelao que se van estender durante as vindeiras semanas. Así, o 20 de xaneiro, ás 10 e ás 12, función para escolares. Os vellos non deben de namorarse por fantoches van. O mesmo día, 20 de xaneiro, ás 8:30 no auditorio, a xeración de Castelao no Barbanza. Charla coloquio a cargo de Xoán Pastor Rodríguez, filólogo, investigador e ensaísta, presentado por Elena Villar Janeiro e Adolfo Muiños, alcalde de Rianxo. O sábado 21, ás 8:30, música de cámara, Cuarteto de Viselas. O venres día 27, ás 8:30, presentación da Voz de Barbantia e da novela Todo canto fomos, de Xosé Monteagudo. Os atos concluirán o sábado 28 de xaneiro ás 12:30 no Paseo da Ribeira, cunha ofrenda floral e intervención de autoridades ante o busto de Castelao.